Dende hai semanas, alrededor de 30 asociacións de bateeiros deixaron de negociar coa Consellería pola limitación das zonas de extracción da mexilla. Unhas negociacións nas que continuaron as grandes agrupacións mexilloeiras como Omega, Socongal e Amegrove, ata esta semana. A pesar de que a Consellería reabriu algunhas zonas de extracción que había pechado, este luns unha publicación da Xunta no Doga volvía a pechalas, provocando que as grandes agrupacións anuncien que abandonan a mesa de diálogo. Dende as asociacións non entenden que as zonas abertas en febreiro e marzo volvan a pecharse, considerando a situación como kafkiana, xa que a Consellería resolve en contra das súas propias medidas, afectando de novo a todos os bateeiros. Tamén mostran a súa sorpresa, segundo advirten, pola celeridade coa que a Consellería anula estas aperturas, mentres que as súas peticións continúan sen resolverse. Omega, Socongal e Amegrove seguen apostando pola vía do diálogo, pero consideran que a Consellería non garante unha situación ideal para negociar, xa que actúa obedecendo a confrarías sen ter en conta ao propio sector do mexillón. Para volver a sentarse na mesa de diálogo, sinalan que se deben abrir as zonas pechadas este luns, así como outras en Baiona e a Garda. Instan a Consellería a resolver con celeridade ou, do contrario, porás en risco o sustento de moitas familias.